Proposta PEC, ximnasio e piscina a precios simbólicos. Hoxe explícoche por que debemos remunicipalizar o complexo deportivo Álvaro Pino e devolverlle a xente. A realidade é que o contrato actual é un auténtico despropósito. Os investimentos prometidos non se realizaron e non hai documentación que o xustifique. Cun contrato ao que lle restan 4 anos semella máis ben un intento de asegurarlle unhas boas condicións a unha empresa específica. Remunicipalizar o complexo deportivo significa recuperalo como servizo público para a xente. Isto non só sería máis ético, senón que tamén melloraría a calidade do servizo e reduciría os custos para os usuarios. Ademais, os beneficios volverían ao concello e non a unha empresa privada. Hai exemplos en toda España onde a xestión 100% pública deste tipo de servizos foi todo un éxito. Os cidadáns gañaron en transparencia, calidade do servizo, aforro económico e melloras nas condicións laborais. Por que non podemos facer o mesmo aquí en Ponteareas? Non podemos seguir permitindo este saqueo. A xente de Ponteareas merece un servizo deportivo de calidade. As instalacións foron pagadas cos nosos impostos e é hora de que os beneficios se reinvistan na nosa comunidade. Sope que está disposta a loitar por isto.